sabedes, unha das características de Ice Cream Sandwich é a posibilidad de desbloquear o terminal co uso do reconocimiento facial. Imos ver como funciona. Achegámonos, recoñécenos e vedes que desbloquea. Que pasaría se non houbera ninguén, por exemplo, diante? Pois quedaría erro, non te recoñece, entón tes unha alternativa de meter o código. Pero xa vedes, se non recoñece, xa se desbloquea.